Moi boas a todas e a todos. Neste pequeno vídeo imos vos amosar como acceder á aula virtual do CRA Ponte da Pedra dentro do vosso ordenador. Para iso, o único que teríamos que facer é abrir o navegador que empreguedes normalmente e no buscador de Google ou que empreguedes vos escribimos aula virtual CRA Ponte da Pedra. Clicamos en riba e no primeiro que resultado que nos ofrece, neste aquí que vos estou sinalando, volvemos a clicar e xa estaríamos dentro da aula virtual do noso CRA. Para dirixirnos ás diferentes escolas do CRA, clicamos nesta sección que nos aparece aquí e xa nos aparece a relación de todas as escolas do CRA. Agora, por exemplo, se a vosa filla ou o voso fillo estivese matriculado na Escola da Rega, clicaríamos en riba de Escola da Rega e xa só nos quedaría clicar aquí donde pon acceder como convidado. Clicamos, introducimos o contrasinal que vos tería facilitado a vosa titora e xa estaríamos dentro. Como podedes ver, é moi sinxelo, así que vos animemos a que probedes. Unha aperta moi forte para todas e para todos.